Lo vamos a cumplir posteriormente al punto del orden del día que está establecido. Lo vamos a debatir, señorías. Si me permiten, continuamos. ¿Podemos continuar con el orden del día? Siéntese, señor Tellado. Siéntese. Le llamo al orden por primera vez, señor Tellado. Siéntese. Señorías, siéntense, por favor. Continuamos, si quieren permanecer de pie. Para defender las enmiendas formuladas a esta iniciativa, por el Grupo Parlamentario Mixto, tiene la palabra el señor Rego Candamil. Despois deste espectáculo, entenderán vostedes o que levamos e continuamos aguantando canto a procedimentos democráticos nun Parlamento da Galiza en que este señor era secretario xeral dun partido con maioría absoluta que ademais gusta de pasar o rolo sen piedade, sen respetar a liberdade de expresión e exercendo de pitbull de maneira permanente contra a oposición, realizando sistemáticamente oposición á oposición. Acaban estes señores do Partido Popular, acaban de aprobar. Sí. Un momento, señoría. Sí. Un momento, señoría. Acaban de aprobar unha nova lei da Compañía de Radio e Televisión de Galicia que xa tiñan convertido en aparello de propaganda do Partido Popular e que agora poderán nomear ao Consello de Administración o director da Radio e Televisión de Galiza sin nin siquiera contar coa oposición. Esa é a democracia do Partido Popular. Ese é o señor Tellado.